Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información nesta xornada de xoves día 16 do mes de outubro na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falar, en principio, pois recordarlle que onte hubo un pleno extraordinario que poden seguilo nas nosas redes sociais, pode seguilo, mellor dito, na nosa canle de YouTube en TV Cerceda ou na nosa páxina web íntegramente. Falaremos do ciclo Mestre Mateo. Xa comenzaron onte a proxección de películas, hoxe volve a haber outra e tamén mañán. Tamén este próximo sábado, é dicir, pasado mañán, hai un obradoiro de maxia para os máis pequenos. Tamén hai sábados de baile, o domingo hai teatro infantil e estáse xa, en este caso, realizando a campaña Merca na Vila por parte da Diputación, da que falaremos. Recordamos que o Concello dispón de un servicio de terapia ocupacional da ITV de Maquinaria Agrícola que sigue en Cerceda estes días, dunhas xornadas de micoloxía na que están a tempo aínda de inscribirse e tamén de que Sogama incrementa a súa aportación ao Concello nun novo convenio firmado este verán. O lago das Encrobas é o máis adecuado de toda Galicia para remo e piragüismo. De eso falaremos porque estivo o presidente da Federación Galega de Piragüismo, que foi o que dixo esas palabras. En canto aos deportes, pois xa sabemos o calendario deportivo dos nosos equipos para fin de semana que imos a repasar e en canto tempo seguimos para mañán venres con tempo anticiclónico. Como decíamos ao principio, onte tivo lugar un pleno extraordinario que poden seguir, si desexan, punto a través de na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou, si queren, tamén a nosa página web rtvcerceda.com. Aí poden seguir un pleno extraordinario que tivo lugar na xornada de onte. En canto ao ciclo Mestre Mateo, que se está levando a cabo, xa onte tivo lugar a primeira proxección e continúa na xornada de hoxe xoves en Cerceda, entra dentro do circuito de cinema galego, neste caso que é no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita para maiores de 12 anos. Se proxectan ata 8 longometraxes. O primeiro foi na xornada de onte con Xusticia Artificial. Hoxe xoves, ás 8 da tarde, proxétase a longometraxe As Neves. Eso será hoxe ás 8 da tarde. Que nos sigan no informativo do mediodía chegarán a tempo. E mañán venres, día 17, tamén ás 8 da tarde, proxéctase a película Cuñados. A semana que ven volve a haber máis ciclo de cine. O mércores 22 a 7 da tarde Filmei Páxaros Voando. O xoves 23, tamén a mesma hora, mellor dito, ás 8 da tarde Honeymoon. E o mércores 29 ás 8 da tarde Aurora. O xoves 30 tamén ás 8 Prefiro Condenarme. E por último, o venres 31 ás 8 documental Salvaxe. Este ciclo Mestre Mateo, impulsado pola Academia Galega do Audiovisual, ten como obxectivo principal ofrecer á cidadanía unha programación audiovisual de calidade e de produción galega, especialmente a cidadanía que se atopa en poboacións menores de 20.000 habitantes. Este ciclo está composto polas longometraxes finalistas nos premios do audiovisual galego, Premios Mestre Mateo. Trátase de que se podan ver estas películas nas vilas nas que non existe unha oferta de cinema comercial e que habitualmente non chegan ás producións que participan nos Premios Mestre Mateo. Son todas gratuitas, hai que achegarse ao auditorio, escollelas e disfrutar delas. Tamén pasado mañán sábado hai un obradoiro de maxia. Este sábado que ven na Biblioteca Municipal de Cerceda terá lugar un obradoiro de maxia para nenos de 8 a 14 anos en dous grupos. Ás 10 da mañán serán os máis xóvenes, de 8 a 10 anos, e a partir das 11:30 serán para os maiores, de 11 a 14 anos. As plazas son limitadas, pero son gratuitas. O formulario para inscribirse atoparalo na web municipal www.cerceda.org. Está organizado polo Mago Richard e o Concello de Cerceda. Un obradoiro de maxia que será pasado mañán, sábado 18 de outubro, pola mañán. Poden anotarse.
E tamén este sábado hai sábados de baile, en concreto a partir das 7 da tarde e ata as 10 da noite no edificio do Museo do Moucho, no local social de Cerceda, na primeira planta vai a estar o dúo Mar da Vila para poñer a música para que todos aqueles que queiran podan bailar, divertirse e pasar unha xornada en compañía, disfrutando da festa e da música. Sábados de baile, este sábado que ven, pasado mañán, no local social de Cerceda, no Museo do Moucho, de 7 da tarde a 10 da noite, o dúo Mar da Vila. Informarlles que no mes de outubro haberá 2 novas sesións e no mes de decembro outras 2 sesións de sábados de baile. Este domingo hai teatro infantil. Este domingo que ven, día 19, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, e de novo con entrada gratuita, represéntase a obra de teatro infantil Bule Bule. Bule Bule é unha peza teatral da compañía coruñesa Os Náufragos Teatro que aborda cuestións fundamentais da nosa sociedade. A igualdade de xénero, a presenza das mulleres nos oficios do mar, o trastorno por déficit de atención con hiperactividade, tamén o cuidado do medio mariño, unha obra que, en este caso, se mete no universo da súa protagonista, Candela, que é unha moza que se move pola enerxía incesante e a curiosidade que ten e que busca o seu lugar no mundo que a veces non a comprende. Irá acompañada do seu amigo Bruno, que vive nun faro e sinte paixón por compoñer música. A través desta historia que acontece entre Nasa, Redes e Salitre, este espectáculo nos convida a reflexionar sobre os estereotipos, etiquetas e barreiras invisibles que afectan aqueles que se afastan da norma. Máis temas. A Diputación da Coruña ven de poñer en marcha a campaña Merca na Vila, dirixida a fortalecer o pequeno comercio dos concellos de menos de 20.000 habitantes para dinamizar o tecido comercial nas localidades máis pequenas. En este caso, xa hai adheridos varios comercios do noso concello de Cerceda. Aínda están a tempo de adherirse máis concellos. Ata o próximo 20 hai de plazos para adherirse máis comercios. En este caso, si se mercan en eses comercios adheridos, poden conseguirse descontos de ata un total de 100 euros, en descontos individuais que van dende os 5 ata os 15 euros por compra. Os establecementos, como decíamos, teñen ata o 20 de outubro para inscribirse, mentras que a partir do 20 de outubro é cando xa se pode, en este caso, facer e mercar aí para ter descontos. Seguiremos informándolles de como vai transcurrindo este Merca na Vila. O Concello de Cerceda dispón, dende xa principios deste mes de outubro, en colaboración co Sergas, pois dispón de un servizo de terapia ocupacional dirixido a reducir a soidade non desexada en persoas maiores. O programa chamase Queremos Escoitarte. Nun principio vai destinado aos veciños maiores de 80 anos. Nos próximos días, ou xa se está facendo, dende o Concello se están poñendo en contacto por teléfono ou de xeito similar para saber si precisan, que é o que precisan, que inquietudes teñen aquelas persoas maiores de 80 anos do noso Concello. Hai un teléfono que poden chamar se teñen dúbidas, que é o 981 68 60 68 polas mañáns de luns a venres, é o teléfono de Servicios Sociais. Desto lembramos o que nos decía precisamente a Concelleira de Benestar e Servicios Sociais, Catrina Queijo. Na desoidade non desexada faláramos que co tema do post-social íbamos a contratar unha terapeuta ocupacional, co cal chegou un momento, vai empezar a desplazarse polos domicilios daqueles de maiores de 80 anos, que é onde queremos facer un estudio previo. Eso sí, decirlle a toda esa xente que vai a recibir unha carta dentro do Concello onde lle indicamos cal é a función da terapeuta ocupacional. E tamén tería que facer unha chamada previa dentro do Concello indicando hora e día que se pasaría por ali. A función en sí é un estudio previo. Nós debemos estudiar os domicilios desas persoas que están pois solas, esas persoas que ao mellor pois teñen calquer tipo de necesidade dentro do domicilio, ao cal nós ao mellor podemos enfocar de cara a un futuro pois servicios que poidan solucionar e facer máis fácil a vida desas persoas. Unha terapeuta ocupacional que di vostedes cando vai a comenzar? Esta terapeuta empezou xa o día agora en outubro, no mes de outubro, e
chamase Nerea, para que lle sone a todas aquelas persoas que a chamen, chamase Nerea, é unha persoa que se dedica a eso, pois a escoitar as persoas, ver onde podríamos axudarlle para que a vida sea máis doada. Se nos está escoitando os veciños que poden ser potencialmente usuarios desta terapeuta, que teñen que facer? Esperar? O Concello se pone en contacto con eles? Claro, o Concello vais a poñer a través da chamada telefónica e tamén van a recibir unha carta, co cal xa esta persoa xa se concretaría o día e a hora que se pasaría por ali. Aunque simplemente o que necesite sea falar con persoas, porque hai moita xente que con máis de 80 anos está soa, é tamén unha parte da función desta persoa, falar con esa xente que ao mellor, pois, durante o día falan co panadeiro ou co pescadeiro que pasa por ali, pero pouco máis. Bueno, por fortuna, no noso Concello temos moita longevidade, hai moita xente maior de 80 anos. Sí, temos. Hai algunhas parroquias que son máis propensas a estar soas, nese caso, que teñen máis necesidade ao mellor deste tipo de servicios, e hai outras parroquias que menos. En calquera caso, está xa a dispor este servicio e en breve se poñerá en contacto con eles. Sí, empezaremos pola parroquia de Rodís, Queixas e Xesteda, e logo avanzaríamos hacia as outras 3 parroquias que nos quedarían, pero vamos a empezar con este estudio previo, un traballo de campo, de ir ás viviendas e ver cal é a necesidade que poidan ter, que se non teñen ningunha, pois eso, non pasa nada, seguimos, e para facer un estudio previo. E se vostedes están pendentes de pasar a ITV de maquinaria agrícola, que sepan que estes días, ata en concreto o próximo martes, vai a estar unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control realizando a ITV de maquinaria agrícola nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo. Quedan hoxe e mañán só estarán pola mañán, e logo queda o luns e o martes, así que se alguén quere, aínda podería haber sitio, chamando o teléfono 981 92 80 80. O Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía no mes de outubro, en concreto vai a ser o sábado 25 de outubro. Ás 10 da mañán terá lugar a presentación e a parte teórica, mentras que ás 11 menos cuarto sairase xa ao monte para a recollida e a clasificación, e será ata a 1:30. Se alguén quere inscribirse, aínda está aberto o plazo ata o próximo día 23. Teñen que anotarse a través dun formulario que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org. As plazas son gratuitas, pero tamén son limitadas. Recordámoslles que o Concello de Cerceda e Sogama firmaron no verán un novo convenio no que aumenta a aportación de Sogama ao Concello ata os 2,6 millóns. A renovación prodúxose, como dixemos, antes do verán, pero publicouse aínda na semana pasada no Diario Oficial de Galicia. O máis destacado é que a cantidade que aporta a firma de Morzós, a firma de Sogama, se incrementa en 150.000 euros con respecto ao 2021. Agora queda en total 2.650.000 euros de axudas, o mellito de aportación de Sogama ao Concello. Unhas axudas, un convenio de colaboración empresarial entre o Concello e Sogama para o desenrolo de actividades de interés xeral, máis en concreto a promoción da sostenibilidade ambiental do Concello de Cerceda de conformidade cas orientacións dictadas pola Consellería de Medio Ambiente. E tamén o lago das Encrobas sigue sendo protagonista, e ademais, en este caso, despois da visita de expertos, afirman que é o máis adecuado de toda Galicia para o remo e para o piragüismo. Isto segundo o presidente da Federación Galega de Piragüismo, José Antonio Bea, que estivo acompañado polo concelleiro de Deportes, Óscar Golán, e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, o mes pasado, facendo unha visita para ver as posibilidades que ten esta magnífica infraestructura como é o lago das Encrobas. Desto, escoitamos o que nos decía o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, na última entrevista que mantivo aquí nos nosos estudios. Un lago das Encrobas, por certo, que che quería facer unha aclaración, é a de que xa dubido se o luns ou o martes, creo que o martes, estivemos presentes Óscar Golán, o concelleiro de Deportes, e eu, co presidente da Federación Galega de Piragüismo. De eso quería falar yo tamén. Sí, estivemos ali comprobando todo, e tamén estamos en conversacións coa Federación Galega de Remo para, en menos do prazo dun ano,
que vaya habendo eventos e tamén poñelos en contacto con ese proceso industrial da central hidroeléctrica, que neste momento é unha xestión que xa está feita pola nosa parte, para que de cara a acudir aos distintos concursos e para ter concurso de acceso, para ter capacidade de acceso ás subestacións, poidan tamén aportar ese factor positivo, o factor positivo de poder colaborar con actividades como o remo e o piragüismo nun espazo que probablemente sexa o máis privilexiado de toda Galicia. Por eso quería falarles, porque nos desto non sabemos moito, pero supoño que os que viñeron, que eran por parte da Federación, piragüistas, algúns deles, saben valorar o lago que temos aquí, ¿no? A lámina de agua apenas sin olas, sin vento. Sí, saben valorar o lago e ademais fan fincapé no feito de que haxa procesos industriais a favor. Curiosamente, porque é algo que lles permite tamén saber que aí vai haber movimento económico como para poder desenvolver actividades. O lago, segundo din, eu falo do que comentan os expertos, é o máis privilexiado de Galicia para a práctica do remo e do piragüismo. Moito máis, por exemplo, que me perdoen os das Pontes, que o das Pontes. Por qué? Porque o das Pontes é moito menos abrigado. De feito, eu non sei se tiveches a posibilidade de estar na praia do Lago das Pontes, cando estás ali, se che din que é unha ría, pódelo crer, prácticamente. Non lle ves o final e, ademais, é algo moito máis aberto. O das Encrobas é moi abrigado, é unha preciosidade, é un recurso que está aí, estamos tratando de mantelo, pero tamén tenemos que dar ese paso de desenvolvelo e, nese sentido, pois, buscar outros actores que poidan colaborar connosco. O remo e o piragüismo, sen dúbida, son dúas actividades que o van a poñer no mapa. E xa nos imos cos deportes, estamos a xoves, sabemos o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos e comenzamos pola primeira categoría Galicia. O Queixas recibe na casa o Fisterra. Queixas Fisterra, o partido é o domingo, ás 5 da tarde, no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia hai un Vila de Ordes Atlético Cercedense, o partido é o domingo ás 7 da tarde en Ordes. Hai un San Martiño Mesía, encontro que será o domingo pola tarde ás 4:30 no Roxo, mentras que haberá un Rodís Abellá, que será o domingo ás 5 da tarde no campo das Tinajas. No fútbol femenino hai un Pastoriza B Atlético Cercedense, Pastoriza B Atlético Cercedense, que se xogará presumiblemente o domingo ás 12 en Pastoriza. Mentras que xa no fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan en Carral. Carral Atlético Cercedense Xuvenil, o encontro o sábado pola tarde en Carral. Mentras que os cadetes descansan nesta xornada e os infantís xogan en Carballo. Bergantiños C Atlético Cercedense Infantil. O encontro é o domingo ás 12 do mediodía no campo das Eiroas. Comeza a Liga o equipo infantil. Tamén os alevíns xogan na casa, en este caso o equipo A, Atlético Cercedense Alevín A Marino. O encontro é o domingo ás 11 da mañán no Roxo. E comeza a Liga o Atlético Cercedense Alevín B e vai a facer na casa o sábado contra o Carral D. O sábado ás 10 da mañán no Roxo. Nos benxamíns, o Atlético Cercedense Benxamín A recibe na casa o Olímpico B o sábado pola mañán ás 11:10 no Roxo. Mentras que comeza a Liga, o Atlético Cercedense Benxamín B e o fará na casa contra o Zacesuras B. O partido é o sábado ás 12:20 no Roxo. En canto aos prebenxamíns, tamén xogan na casa e xogan o sábado, Atlético Cercedense Prebenxamín 11 Caballeros, o sábado ás 12:20 no Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división B de veteranos, hai un Miño Cerceda o sábado a disputar en Miño. Hai un San Martiño, que lembren é o líder da categoría, contra o Atlético Castros o sábado ás 4:15 no campo das Tinajas en Encrobas. E na segunda B de veteranos, Marino Rodís o sábado ás 6:30 no campo da Marola en este caso en Mera.
Xa rematando co tempo, falarlles de que mañán venres incrementase a nubosidade a última hora, aínda que de momento, durante prácticamente toda a xornada, aínda teremos tempo anticiclónico con unhas temperaturas altas para esta época do ano. Xa pola noite irá aumentando a nubosidade, pero en calquera caso durante todo o día de mañán venres teremos aínda tempo anticiclónico con ventos que siguen sendo de carácter leste, surleste e que además son frouxos en xeral. Pero como decimos, a partir da noite de mañán venres, xa de cara ao sábado, haberá un aumento da nubosidade. Co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, en na redacción en que nos falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.